O Grupo Popular insistiu no Pleno Municipal en reclamar un trazado alternativo para a A57 que sexa menos lesivo para os veciños de Sebe e Bora. Creo que resulta imprescindible definir un nuevo trazado de la vía de circunvalación que sirva para vertebrar el territorio, para un desarrollo urbanístico de Pontevedra, para la mayor adaptación posible y que minore el impacto social, económico y medioambiental. Creo que hay que reiterar la necesidad de abrir cauces de diálogo político y técnico entre el Concello y el Ministerio para conjuntamente llevar un buen término, un trazado más adecuado para el interés general. PSOE e BNG defenderon que o importante é que a circunvalación se faga e que buscar agora un novo trazado significaría unha volta a empezar nun proceso que xa se ten demorado moitos anos e que está máis que estudado polos técnicos. Eu creo que o razonable é deixar que o proceso siga, que a xente que se sinta afectada pois alegue para mellorar as afeccións, non, para lograr, se chega a ese momento, a unhas expropiacións razonáveis, non, con uns precios razonáveis, etc., mellorar o trazado no que se poida, pero non volver a empezar, porque volver a empezar significaría, pois eso, a saber os anos. E nin máis nin menos que instan a volver a empezar. 16 anos despois. 16. Dos que nos últimos 7 gobernou o PP no Estado. Mira que non tiveron tempo vostede e posibilidades para falar cos seus compañeiros para arranxar o que vostedes agora ven como unha desfeita. Pola súa banda, Cidadáns criticou a postura do PP ao recitar agora un proxecto no que teñen participado e incluso liderado. María Rei acusou os populares de adaptar o discurso a necesidades electorais e instou os afectados a presentar alegacións durante o período de exposición pública do proxecto que está aberto agora mesmo. Porque exactamente lo que nos están pidiendo que es que le digamos a los técnicos que su trabajo no es válido, que su informe está mal hecho, que vais a darle datos o una legislación diferente para que elaboren un informe, repito, técnico, al dictado de los políticos. Tiramos a la basura millones de euros, seguimos llenándole los bolsillos a Audasa. Yo la verdad es que me pierdo. Completou o debate Marea Pontevedra, que defende que os cartos que se ten previsto investir na A57 estarían mellor empregados se se usasen para rescatar a AP9 e facela gratuita. O orzamento para o total dos 170 kilómetros que de facerse alcanzaría esta autovía superaría os 1.200 millóns de euros, o que sería, e o seu sería que o goberno investise eses cartos de todos en rescatar a concesión da autoestrada, o gran calote con que nos zoupan e con que nos zouparán os galegos convertendo en gratuita. A ratificación do informe técnico sobre a A57 foi aprobada por maioría de 16 votos a favor e 9 en contra. A moción do PP para solicitar un trazado alternativo foi rexeitada con 18 votos en contra e 7 a favor.